non? Que nunca é tarde cando a dicha é boa, ou se a dicha é moi boa, non? Temos con nos a Sergio Pascual, perdona Sergio, que é secretario de organización de Podemos, que tamén nos vai a acompañar hoxe. Muchísimas gracias por vir. Bueno, temos tamén a Carolina Descansa, ilustre galega, unha das fundadoras de Podemos, non? Bueno, eu penso que hoxe, sobre todo, que queredes escoitalos a eles. O sea, que eu vou ser moi breve, moi sencillo. Damos as grazas a todos por vir. Eu son José Manuel Rito Martínez, estou aquí ao lado deles porque sou o candidato de Claro que Podemos en Vigo a Secretaría Xeral do Partido. Bueno, tamén estamos os compañeros de lista. Agradecerles tamén o traballo que fan todos os días, hoxe, por intentar pois, que os compañeros que viñeron a visitarnos darlle o mellor recebimento, non? Nada, paso dos a eles porque queremos escoitarles a eles, ¿verdad? Buenas noches a todos y a todas. Lo primero, disculpar por llegar tan tarde, cosas del tren. Lo segundo, disculpar por no hablar en gallego, soy andaluz y entonces el toque de color de esta noche me corresponde a mí hoy, ¿no? Luego agradecer a quienes han preparado este evento porque detrás de eventos como este, aunque a lo mejor estemos acá 3 personas hoy, siempre hay un enorme esfuerzo de publicidad, de cartelería, de compañeros que se vayan trabajando para divulgar la actividad, que es invisible, pero que es el esfuerzo que realmente hace posible actividades como esta, ¿no? A partir de ahí yo voy a ser muy breve, porque además sé que hay ganas de escuchar a la gallega más famosa de Podemos, y simplemente en lo que me toca, desde las responsabilidades de organización que tengo, y teniendo en cuenta de que estamos viviendo inmersos en este momento en el proceso constituyente municipal, quería trasladaros la importancia de que efectivamente nos involucremos en él, ¿no? Es trascendental que los y las que creemos en Podemos en cada municipio de España, y en particular en Vigo, donde estamos ahora, vamos a visitar otros municipios de Galicia, os creáis que este proceso es vuestro, que este instrumento que es Podemos es vuestro, y que efectivamente os apoderéis de él. Para ello es imprescindible que forméis parte de este proceso que ha dado lugar a una serie de documentos políticos organizativos que ponen encima de la mesa lo que pudiera ser el destino, las prioridades de Podemos en el municipio de Vigo, ¿no? Creo que es importante que miremos hacia afuera, hacia la ciudadanía, y le digamos a los ciudadanos y a las ciudadanas qué es lo que quiere hacer Podemos Vigo para recuperar la ciudad, para recuperar sus instituciones, ¿no? Hay elementos fundamentales en esos documentos, estoy seguro que las distintas propuestas que puede haber encima de la mesa lo abordarán, como por ejemplo cómo enfrentar el escenario municipal de mayo, ¿no? Es central que en esos aspectos seamos capaces también de trasladar a la ciudadanía la necesidad de ilusionarnos con la construcción de candidaturas de unidad popular que genuinamente recuperen o van a reimpulsar ese ADN de Podemos que ha hecho de esta herramienta de Podemos lo que es hoy, ¿no? Una esperanza real y cierta para ilusionar a los españoles, a los ciudadanos y a las ciudadanas con que el cambio es posible, ¿no? Y bueno, en el marco también de todo este proceso creo que es importante no solo mirarnos hacia adentro en términos de divulgación de los momentos constituyentes que vivimos, sino también contribuir y colaborar a mirar hacia afuera en algunos otros aspectos reivindicativos, como por ejemplo lo que vamos a hacer es escenificar el día 30 de enero en Madrid, ¿no? Creemos que en Madrid podemos la gente que conformamos Podemos, la gente que está ilusionada con el cambio, arrancar el año simbólicamente el día 30 de enero en lugar del día 1 de enero, con una gran manifestación de color morado que inunde las calles de Madrid y que le diga a la casta que su hora ha llegado. Así que nada más, con esto, y bueno, un fuerte abrazo a todos los que habéis venido, y el agradecimiento le paso la palabra a Carolina. En primer lugar, muchísimas gracias por ter vindo aquí esta noche, muchísimas gracias por la invitación, que é para mí un honor estar hoxe aquí. Estar aquí é un honor porque
porque xa sei que hai moita xente que estivo a traballar, como di o Sergio, para que unha cousa así como esta pode ter lugar. Isto quero dicir que a algúns compañeros que teñen liderado un proceso de construcción de Podemos aquí en Vigo, isto quere dicir que hai moita xente que ten moitas horas postas de traballo neste proxecto para que aquí estea tanta xente. Iso quere dicir que hai moita xente que leva traballando nos círculos, reuníndose, quitándolle tempo á familia, quitándolle tempo ao traballo, para cambiar as cousas de verdade. E non para facer outra volta de torca dunha cousa que xa todos coñecemos e que xa todos sabemos que non vai a ninguna parte. Entón, gracias a todos, e tamén gracias a todos nós mesmos, non? Un gracias, porque aquí non hai ninguén que poda dicir eu fixen isto, non hai ninguén que poda dicir que isto vai sair porque fixo alguén. Isto vai sair se o facemos todos, como estamos aquí a facelo entre todos. E se non o facemos todos non vai sair. Ainda que veña Pablo Iglesias ou que veña quen veña. Se non o facemos entre todos non vai sair. Con moitas gracias por este exercicio colectivo de recuperación da dignidade, que é unha dignidade da xente de moitos puntos do noso país, que é un país grande e que é un país con moita xente que están a deixar na estrada. E nós estamos aquí precisamente por eso. Entón, moitas gracias a todos polo esforzo, polo traballo, polo empoderamento, polo exemplo de dignidade que, como sempre, Vigo ten dado, porque nada pasou en Galiza que non pasara primeiro en Vigo. E eu penso que este acto é unha demostración máis desa capacidade de movilización pola defensa da dignidade que ten unha historia concreta en Vigo e que ten unha historia importante en Galiza. E que penso que este é un paso máis nesa historia. Entón, moitísimas gracias a todos por estar aquí, moitísimas gracias aos organizadores, aos que se teñen presentado, que seguro que teñen posto moito traballo, e a toda a xente que vai colaborando co que pode, co talento, a xente que vai colaborando cos argumentarios, co traballo, coa elaboración de propostas, etc. Bueno, eu penso que todos os que estamos aquí temos algo que ver con Podemos. Todos sentimos que estamos a formar parte de unha historia en marcha. De algo que ainda que non se sabe moi ben que vai rematar, é algo que vai cambiar o noso país. E todos sentimos eso. É moi difícil ainda saber cal vai ser o sentido final desto que nos estamos a facer agora. Porque eu tamén teño aprendido neste proceso, nestes meses tan intensos, que ás veces o senso, o sentido original das cousas que se fan non están nas cousas mesmas que se están facendo, senón que o senso ven despois. Cando pasa o tempo, as cousas collen un sentido que non tiñan no principio. E seguramente este acto que estamos a facer agora, dentro dos meses, en función de como as cousas vai indo, vai ter un sentido ou vai ter outro. E iso ten moito que ver co traballo que todos nos poñamos para que collamos sentido ou outro. Por iso que penso que todos sentimos que formamos parte dunha historia viva. Dunha historia que estamos escribindo, que por primeira vez en moitos anos estamos recuperando a capacidade de escribir a historia, a nosa propia historia, e que a forza ou o sentido desta historia vai estar non só no que estamos a facer agora, mas tamén no que fagamos nos próximos meses, nos próximos anos. A veces tamén non está de máis recordar que é que nós estamos aquí. Moita xente di, bueno, que Podemos naceu coa crise económica, que é un efecto da crise, que é un efecto do paro. Eu non estou tan segura de que eso sea así, non? Ainda que esta é a crise máis grave que recordamos as xeracións vivas, non é ninguén vivo agora mesmo que recorde unha crise penso dende os anos 40, non é unha crise como esta. Non hai ninguna garantía de que unha crise económica moi forte supón unha modificación das condicións políticas ou das condicións históricas na sociedade. De feito,
no ano 2008, cando ven a grande crise financiera mundial, esa crise non ven acompañada directamente dunha crise política e social. En términos sociolóxicos, de análisis do proceso mesmo, a crise en términos políticos ou de legitimidade non arranca ata 2010. E non arranca ata 2010 porque hai un tempo en que a xente, en que estamos todos a padecer os efectos da crise, non temos conciencia ou temos unhas interpretacións, uns esquemas interpretativos desa realidade social que estamos a padecer, que non van a raíz do asunto ou que teñen esperanzas construídas sobre uns postulados ideolóxicos previos que son moi fortes e que non se van romper así como así. Por eso é que, ainda que a crise económica comenzou no 2008, a crise política, a crise de legitimidade non chega hasta 2010-2011. Porque pasou un tempo hasta que as condicións, que non necesariamente van facelo, pero sí que aconteceu que así, modificaron as mentalidades e as formas de ver as cousas. E o que pasou en torno a 2010-2011, que ten ese primeiro estallido no 15M, o que pasou é que algúns dos grandes consensos que se tiñan creados en términos ideolóxicos na transición, algúns deses grandes acordos ideolóxicos que atravesaron o que deu dende a morte de Franco e a fundación do todo o réxime político do 78, romperon. E a xente, maioritariamente, ainda que os partidos políticos e os medios de comunicación non estaban a formular esas ideas, a xente, pouco a pouco, foi rompendo eses consensos. E hai tres consensos básicos que eu penso que é importante entender que foron protagonistas dende o punto de vista ideolóxico dos anos 80, dos anos 90 e dos primeiros anos do século XXI, e que no ano 2010-2011 comenzan a romperse. Que consensos son eses? O primeiro consenso é a idea, o ideoloxema, que din algúns, de que a Unión Europea é a garantía de desarrollo económico e da democracia. E que sempre que o país estea dentro do ámbito da Unión Europea, se vai ter unha garantía de que aquí vai haber desarrollo económico e democrático. Bueno, ese apoio, verdad? Esa idea que ninguén podía poñer en cuestión nos anos 80, esa idea que fai o pacto social do réxime do 78. Ao chegar esa crise de 2008, pouco a pouco, vendo o que fai a Unión Europea, a xente empezou a dicir, pero isto vai ser que non é así. E, bueno, nós aquí en Galicia xa tiñamos certa experiencia, non? De saber que o millor isto non era así, non? Pero ainda así, houve un pacto durante moitos anos, durante 35 anos, que non concedía a idea de democracia e de desarrollo económico que non fora asociada a Unión Europea. E iso a xente, ainda que non houbera ninguén nos medios de comunicación, ainda que non houbera ninguén nos partidos políticos dicindo, a xente por si mesma empezou a decir, pero isto non é. Isto non é. Houve un segundo acordo, que era un acordo implícito, que é un acordo común a moitas sociedades do noso entorno, que é o que os historiadores chaman o mito do progreso. O mito, e que é iso do mito do progreso? O mito do progreso o que di é que vai pasando o tempo e conforme avanza o tempo a xente vai vivindo mellor. Naturalmente, porque iso é unha cousa consustancial ao paso de tempo. Entón, durante moitos anos, isto xa é anterior, verdad? Ao réxime do 78, isto foi unha construción, basicamente, en España foi unha construción do franquismo, non? Que a idea de que o desarrollo é connatural a consustancial ao paso do tempo. Por tanto, cando vai pasando o tempo, a xente vai vivindo mellor. Naturalmente, non? Como pasan as estacións, como pasan os anos. Que pasou coa crise? Que pasou en 2010 e 2011? Que por primeira que ninguén estivera a dicir,
Moita xente na rúa e nos prazos empezou a decir é que nos vamos vivir peor que os nosos pais. E que isto non é verdade. E que esta idea do progreso, do desarrollo, que vai vir co paso do tempo, aquí rompeu, porque nós non temos expectativa ninguna de que as nosas condicións, nin materiais, nin culturais, nin ideolóxicas, vayan a ser mellores que as das xeracións anteriores. E isto non tiña pasado en España dende hai 80 anos. Non tiña pasado. Isto é un cambio que tamén, outra vez, nin os partidos políticos, nin os portavoces, nin a xente, nin os medios de comunicación estaban a decir. Isto foi a xente. Foi dicir. Terceiro consenso de ideoloxía transversal construído no réxime do 78, nacido da transición. O goberno é quen dirixe a política. O goberno é quen dirixe a política económica do país. Isto era unha cousa, verdad, que ninguén discute. É o que se chama a naturalización, non? Cando a ideoloxía volve ser verdadeiramente rebelde. Bueno, está ben que estea rebelde, non? Estea rebelde non está mal. Eso non vamos a protestar agora porque estamos rebeldes os chismes, eso non... Non sei, a capela. Outra cousa que a xente pensou durante moitos anos, durante 35 anos, era que a política económica do país a decidía o goberno que era elegido democráticamente cada vez. E cando aquí empezou a falarse da troika, verdad? Cando aquí empezou a falarse de que non se podía facer nada, cando Zapatero empezou a decir que non se podía facer nada, que tiña... Non se escoita. Bueno, como vos queirás. Vale, eu que non empezo a falar con Carlos, Moitas gracias. En ese traballo tamén non estábamos aquí. Bueno, que estaba a decir que o terceiro consenso, por parar de tres consensos, de tres ideoloxemas, verdad? De tres puntos hegemónicos, non? Que lle decimos, que son hegemónicos porque a xente os pensaba como naturais, verdad? Porque a xente non pensaba que eso era un punto de vista construído, a xente pensaba que eso era un natural. Bueno, ben, cando algo é hegemónico é porque a xente pensa que é natural, non? E cando está a romper e deixar de ser hegemónico é porque a xente empeza a decir mellor isto non era tan natural, mellor isto podía ser de outra maneira. Bueno, pois outra das ideas que veñen da fundación mesma do réxime do 78 é a idea de que o goberno español é quen está a dirixir a política económica. Cando no ano 2010 Zapatero fai a reforma laboral e di que non pode facer outra cousa e di que todo o que ten que facer é presionado porque non pode facer outra cousa porque quere evitar o rescate, que todos os recortes sociais que empezan nesa altura son porque non se pode facer outra cousa. A xente, ainda que eles non estiveran a decirlo, a xente empeza a decir pero logo ti é que ti non estás a gobernar, porque se ti que és o presidente do goberno, diz que non podes facer outra cousa, e non que pode facer outra cousa. Logo aquí quen está a mandar? Esa é unha idea naturalizada desde os anos 70, ou ainda máis atrás. Cando se fai...
Entón, verdad, que o 15M fai unha explosión destituinte, verdad? Unha explosión que di, esto é mentira, esto é mentira, esto é mentira, esto é mentira. Esto é mentira. É unha explosión que ten lugar de maneira transversal en toda a sociedade, que leva a milleiros de persoas ás rúas e ás prazas, e que conta coa simpatía non somente da xente que está nas prazas, a simpatía de millóns de persoas que están na casa dicindo, esta xente ten razón. E ainda que non é unha proposta, porque o 15M é fundamentalmente destituinte, verdade, de cousas que a xente identifica como mentiras. Ainda que non hai un acordo propositivo que di, as verdades son estas outras, verdad? Si hai un grande acordo sobre que as mentiras son enormes e que sobre esas mentiras non se pode seguir a construir. E entón, verdad? Entón pasa unha cousa moi rara. É que despois do 15M, despois de que todos nós fomos para as rúas, despois de que todos tivemos a niña a defender, despois chegaron as eleccións de novembro e o Partido Popular sacou a maior insulta máis grande da historia. Eso sí que tuvo. E todos dixemos, pero que pasou aquí? Que pasou aquí? Pasou, verdad? E eu penso que de ali moitos aprendimos. Pasou que non é suficiente coa forza destituinte, que non é suficiente co espazo movimentista para lle plantar cara ao regime. Non é suficiente. Non é suficiente porque o sistema ten as súas regras e o sistema dos partidos políticos, o sistema político, non se xoga nas rúas. E ainda que as rúas e as prazas teñan moito que decir, há un espacio que se chama da autonomía do político. E ese espacio da autonomía do político pode ser perfectamente impermeable, como demostrou o 20 de novembro de 2011, a todo o que estea pasado nas rúas. Pero a xente, verdad, non marchou para casa. A xente montou a marea verde, montou a marea branca, verdad, as marchas de dignidade. A xente non marchamos para casa. Seguimos aí a defender, verdad, a defender. E fomos, pouquiño a pouco, construindo algúns consensos. Que agora mesmo, verdad, que polo menos hai un ano e medio, 2 anos, xa sabemos que son maioritarios no social. E esos consensos, claro, esos consensos non o sabe ninguén, verdad? Non o sabe ninguén, porque xa ninguén fai encuestas, nin nada, nin publica datos para que ninguén saiba nada. Cando eu era adolescente, era moi rebelde. E o meu pai, non, que era moi conservador, me dicía, eu non te vou preguntar nada que igual me contestas. E facía ben. Agora mesmo o CIS, o Centro de Investigacións Sociolóxicas, está a facer exactamente eso, non lle preguntar nada a ninguén, non vai a ser que a xente lle conteste. E leva 4 anos así, non hai unha encuesta neste país de 4 anos que lle pregunte a xente por as cousas que realmente pensa ou por os problemas que realmente ten. De que pregunta o CIS? Pois xa a xente vai comprar os centros comerciales, se vai poñer o árbol de Navidad, cousas así. Non é unha broma, é certo, é así. Entón, xa non hai un dato, en España xa non hai datos sociolóxicos, públicos, non privados, hai unha morea deles. Pero en público xa non queda ningún. Verdad? Porque xa todo foi privatizado, xa toda a información sociolóxica xa foi privatizada. E queda dou, pois eso, se vas poñer o Belén, ou vas poñer o árbol de Navidad, ou cousas así. Pero nos, antes de empezar isto de Podemos, por un milagro que ás veces pasan, conseguimos para facer unha encuesta. E fixemos unha encuesta en 2013. Claro, xa non podemos facer máis, porque claro, xa non. Pero, bueno, podemos facela e fixémola co cuestionario que nos quixemos. Non tiñamos que... Podemos preguntar todo o que fixemos. Entón vimos
institución. Miguel estaba a decirlo, no ámbito institucional, nos partidos políticos había uns consensos que xa eran propositivos. Había uns novos acordos, pero que non eran acordos do rollo da xente da esquerda, ni da xente da dereita, non, que eran acordos do 80%, do 70 e tantos por cento, que eran cousas que estaban moi por encima das clásicas líneas de división esquerda-dereita, nacionalismo español, nacionalismo periférico. Pois non, agora xa estaban a pasar unhas cousas que estaban por riba de todo eso, que eran transversais, que estaban a mudar, verdad, non solamente o sentido das posicións, que estaban a desbordar eses eixes de clasificación, que estaban a decir, mira, é que o mellor eso da esquerda e da dereita xa non sirve para explicar o que está a pasar aquí, porque hai moitísima xente que lle dis que isto da esquerda, que isto da... que se pode dicir, ou son de esquerdas ou son de dereitas, tal, pero hai algunhas cousiñas en que todo o mundo está de acordo. E foron unhas cousas que foron construindo pouco a pouco outra vez e que ninguén as dixera. Que cousas son esas? Bueno, hai moitas, non? Pero eu vou falar de algunhas delas que son algunhas das que están no fundamento de Podemos. Vou falar dunha delas, verdade, cando diga isto é transversal, isto está por río da esquerda a dereita. Todos vos se ver que así é, non? A primeira cousa que vimos na encuesta que fizemos en 2013 é que moitísima xente, a meirande parte da sociedade española, xa pensaba que a corrupción non era un problema persoal de persoas que se corrompen, senón que o problema da corrupción política era un problema de compatibilidade coa democracia. E que se hai corrupción non pode haber democracia. Cando hai corrupción a este nivel non pode haber democracia. E para estar de acordo con isto non hai que ser nin de esquerda nin de dereitas, nin nacionalista español nin nacionalista periférico. Esta é unha cousa, verdad, que se foi facendo transversal. E con isto viña outro acordo. O acordo dicía que a xente que nos trouxo hasta aquí non nos pode sacar, porque non están capacitados, nin por todas as trampas que teñen, de todo o que teñen feito, nin están capacitados porque grande parte deles son unha cuarta de incompetentes. E isto, ainda que ninguén estaba a dicir nos medios, a xente xa estaba de acordo. Os de esquerdas, outra vez os esquerdas, os de dereitas, os nacionalistas españoles e os nacionalistas periféricos. Logo nos din que nós non somos de esquerdas ni de nada. Non é iso. Cal foi o terceiro consenso transversal que nos descubrimos? Bueno, non é que descubríramos nada, o que pasa é que conseguimos os cartos para facer encuesta. Calquera que tivera os cartos e fixera as preguntas ia ver igual. Mas como ninguén pregunta, pois non se podía ver. Unha conciencia moi grande de que o mellor seguir obedecendo as directrices da Troika non era o mellor para o país. E que a recuperación da democracia pasaba pola recuperación da soberanía entendida como a capacidade para decidir sobre a propia economía. Non tanto o debate histórico neste país sobre a estrutura territorial, non era eso. A cousa era ter capacidade para decidir quen dirixe a estrutura económica do país e quen dirixe a política económica do país. Había unha pregunta, a verdade que tiña gracia, que era, quen pensa vostede que está a dirixir a política económica do país? O goberno de España. Non me lembro ben, pero tornou 15%. Angela Merkel, 25%. Fondo Monetario Internacional, 10%. A Troika, 25%. Todos menos o goberno, os outros que quedaban. Pero, que quere dicir isto? Bueno, que quere dicir que máis ou menos o 80% da xente, a principios de 2013, dicía que non creía que fora o goberno español que non estaba dirixindo a política económica do país. Isto é gravísimo. Pero logo, a verdad, xa somos vellos, e levamos xa tempo facendo isto. Se nos vamos preguntar se a xente pensa que isto é mellor ou pensa que é pior, non vai a ser que o mellor pensen que é mellor, non que o dixen dende Alemanha.
Andiña, non, como está o país. Non, como está o país, que a xente vai pensando que a política económica vai ser dirixida desde fora, pensa que é mellor. Tremendo, non, tremendo. Moitas cousas moi tristes, non, nesa encuesta, un pouco para rirse, pero tamén un pouco para pensar, non? Un pouco para pensar. Por iso, porque todo iso é así. É que foi posible Podemos. Foi posible porque iso xa estaba aí. Pero que estivera aí non quer decir que automáticamente tiña que nacer Podemos. Podemos, bueno, hai unha escritora que se chamase Thompson, que fala do concepto da economía moral. O que quero dicir Thompson con isto da economía moral non é que veñamos xente que ten moita moral e vive con pouca economía. O que quero dicir Thompson é que os grandes procesos de cambio histórico comenzan non tanto cando as condicións obxectivas económicas son moi malas, senón cando a xente ten moralmente a concepción de que esas condicións non son legítimas, de que eso ten unha forma de injusticia, non? Ele está falando dos mercados do trigo en Inglaterra no século XVIII, tal, pero o rollo vale para todo. A xente dá un paso para cambiar as cousas, non cando todo vai moi mal, senón cando pensa que realmente as cousas poden ser de outra maneira e que non hai dereito a que sean así, que non é xusto que sean así. Por tanto, hai un sentido da economía moral, un sentido da organización moral que é a que activa, verdad, esa rebelión contra o estado de cosas. Durante o ano 2012, durante o ano 2013, houve moitas iniciativas antes de Podemos que non saíron. Eu formei parte delas tamén. Algunas, non de todas, non? Pero houve moitas. Había moita xente que viña do 15M dicindo isto non pode ser, isto ten que ter unha saída, ten que ter unha saída, ten que ter unha saída. Eu no ano 2013 participei moito nunha delas. Eu cometí un error analítico, non? É que eu pensaba que non se podía facer sin diñeiro. Eu pensaba que para poñer en marcha un partido, unha organización tal, tiñamos que ter un pouco de diñeiro para arrancar, senón era imposible. Estaba equivocada, non? A historia demostra que sí que se podía facer sin diñeiro. O que a historia tamén demostra, o criterio, é que podíase facer sin diñeiro, pero non sin capital. Porque cal foi o capital que puxo Podemos que non puxo ninguna das iniciativas anteriores? O capital mediático. O capital mediático. Durante un ano, Pablo tiña acumulado unha enorme cantidad de capital mediático que puxo a disposición da estrutura. Eu, como daquela non vía a tele, non sabía que Pablo era tan famoso. De feito, para mí foi unha sorpresa, logo, cando fixamos unha coisa, dixen, que fixeches, eu non sabía que ele era tan famoso. Eso quizá fixo en minusvalorar as posibilidades de éxito da iniciativa. Que quero saber? A onde quero chegar? Bueno, quero chegar a que eu teño aprendido desta pequena viaxe, bueno, desta grande viaxe, pequena no tempo, pero moi intensa, verdad? Que hai unha cousa que se chama autonomía do político, e que hai que ter aprendido de antes, pero tardei uns anos en chegar a eso. Que quero decir con autonomía do político? Quero decir que os movimentos sociales por si mesmos non se convierten en potencia de transformación política. Non hai un automatismo que fai que porque saques moita xente a rúa ou porque teñas unha grande capacidade de movilización social as cousas van cambiar. Porque a autonomía do político o que está dicindo é se queres modificar as condicións políticas tes que xogar unha parte da túa partida neste campo. Se che gusta, ben, se non che gusta, vai para casa ou para a praza ou para que queiras, non? Eso ten que ver, eu penso que neste viaxe
non son eu sozinha quen aprendeu eso. Penso que moitos miles de persoas neste país estamos aprendendo eso. Estamos aprendendo que para cambiar as cousas de verdade non basta con ir a unha manifestación e máis a outra e máis a outra. Xa chegou, que deso xa chegou. Que agora o que vai tocar é isto, verdad? Que é isto que estamos facendo entre todos, que é un proceso de empoderamento popular. Pero empoderamento popular destiñado que ten como objetivo o poder político. E porque eles o saben, verdad? E porque están así de rabiosos, non? Porque, o sea, este xa colleron a Évora. Agora, porque antes non, xa podías facer manifestacións que tes medio millón, 1 millón de personas, me ten, nada, chao, marcha para casa. Agora non, verdad? Agora non están a decir, ala, marcha para casa. Que xa son as 2:30 e ala, as 2:30 do domingo, acabou a manifestación, todos para casa, fan unhas cañas, tal, e o lunes, pois ali estamos todos outra vez. Non, agora non é así. Agora non hai ninguén tomando cañas. Agora hai un montón de xente preocupadísima porque está a ver que se lle acaba o chollo. E se lle acaba o chollo porque todos nós estamos aquí. Todos nós estamos aquí, e hai outro montón de xente en Pontevedra, en Santiago, en Coruña, en Ourense, en Madrid, en Cádiz, en moitos sitios e un montón de xente como aquí dicindo vais a vos acabar o chollo. Bueno, non quero estenderme máis, porque supoño que isto ten un formato de debate, ou de preguntas, ou non sei moi ben, ou de que vos que irades, pero sí quero pechar isto recordando dende o punto de vista concreto, porque que nós estamos aquí, ou por lo menos porque que eu estou aquí, pero tamén penso que non son eu. Hoxe, como todos os días, hoxe 115 familias quedaronse en casa. 115 xentes en casa, que se ve rápido, Hoxe hai 11.746.000 persoas que, de acordo cos datos de Cáritas, a organización antisistema Cáritas, padecen exclusión social. Hai 5,5 millóns de persoas paradas que non teñen traballo. Tamén, de acordo cos datos de Cáritas, hai un 14% da poboación que necesita medicamentos e que non está a tomarlos porque non ten diñeiro para comprarlos. Hai millóns de persoas, dende hai moito tempo, que non chegan a fin de mes. Hai milleiros de persoas xóvenes, verdad? A xeración máis preparada da historia do noso país, que todos os meses colle a maleta e marcha. E marcha a outro país, porque isto non ten futuro para ele, non ten presente. Futuro vamos construir. Bueno, todos nós queremos ser dueños do presente e do futuro. Do futuro para os nosos fillos, pero do presente para nós tamén. Non queremos que estean máis a mentirnos. Non queremos xa máis que nos traten como parvos, porque non somos parvos, somos cidadáns. Somos unha sociedade do século XXI con uns niveles de formación que non teñen parangón na historia do noso país. Non queremos que... Eu, personalmente, non quero máis cinismo. Eu xa de cínicos... Quizás sea das cousas que penso que máis nocivas dende o punto de vista moral, os niveis de cinismo con que moita xente ten dirixido este país. E tamén non queremos insultos, non? Ainda que sabemos que vamos levar moitos, xa levamos moitos, vamos levar máis, pero non queremos máis insultos. E tamén estou aquí porque ninguén pode levar unha vida digna se os outros, os que están ao redor, non levan unha vida digna. Ninguén pode ser libre se os outros non son libres. Ninguén pode vivir con alegría se todos os que están ao redor non teñen esa alegría. Eu penso que por eso, por nós mesmos, por o que temos ao redor, é por o que estamos facendo isto. Estou segura de que podemos, de que entre todos vamos poder. Sí.
Bueno, darle a Carolina las grazas ahora doblemente, ¿no? Por vir, por falar tamén, facernos ver cousas dunha maneira tan clara, ¿no? Lanceime tanto a darlle a palabra que olvideime de decir que a secretaria de Análise Político e Social de Podemos, que é profesora de metodoloxía na Universidade Complutense de Madrid, ¿no? O escoitar a notas, obviamente. Abusando da súa confianza, eu creo que nos debemos abrir un turno de preguntas, tendo moi claro que ela tamén terá que marchar nalgún momento, no momento en que ela marchar sen ningún problema, dínolo, porque ahora que viñete sabemos que vas a volver e non pensabas eso, se alguén se anima a ter alguna pregunta por aí, antes comentaban algunas personas, Celeste. Hola. Bueno, yo estoy preocupado porque yo me apuesto porque el futuro ya está aquí y que las sociedades y los estados tenemos que plantearnos una fórmula económica del futuro, y siempre creí en la renta básica y ahora me parece que podemos echar para atrás, y me parece que con la renta del trabajo, los estados sociales, la economía del futuro, me parece que tanto en Europa se está planteando de que no podemos liberalizarnos del trabajo siempre que no explotemos a los países con menos recursos. ¿Y qué pasa con Podemos? Si va a seguir, por favor, con la renta básica, o está un paso atrás con los nuevos economistas que aparecen. Hacemos una ronda, bueno, como que... Bueno, eu quedei campeona da antirrenta básica e eu non quería facer eso. Antes de entrar no fondo da cuestión, a forma da cuestión. Podemos non vai dicir da renta básica, nin o que diga eu, nin o que diga Pablo Iglesias, nin o que diga Juan Carlos Monedero, nin o que diga o Sergio. Podemos vai decir da renta básica o que entre todos decidamos, cando fagamos o programa electoral, que queremos que digamos sobre a renta básica. E iso vai ser así, coa renta básica, coa outra renta, coa declaración de renta, con todo, non? Porque nós somos, sobre todo, eu penso, e nós estamos claros, unha forma de facer as cousas, somos un método, non? Somos máis un instrumento para facer as cousas que unha liña de propostas, non? Entón, eu penso que todos queremos unha renta básica, que todos queremos unha renta básica. Todos pensamos que polo feito de ser humanos temos dereito, verdad? Dereito con a nosa dignidade a ter unhas condicións de vida que nos saquen da pobreza ou da miseria, non? Que non nos deixen vivir en certas condicións. Isto, incluso nos fundadores do pensamento liberal, Locke e tal, tamén está esta idea, non é unha idea patrimonio da esquerda. Agora ben, eu penso que os grandes defensores da renta básica tamén saben que chegar á renta básica non é unha cousa que empeza un día, sino que necesita unha transformación fundamentalmente da política fiscal do país, moi profunda, pero moi profunda, que nós non é que esteamos a 10 kilómetros, é que estamos a 10.000 kilómetros. Nós temos neste momento no país, España é campeona de Europa de fraude fiscal. Temos un fraude fiscal estimado en torno ao 25% do PIB. A media europea está en torno ao 12%. Entón, xa non é que esteamos cerca de ter unha política fiscal que nos que diga, bueno, a renta básica vai ser posible, non? É que só para chegar a unha renta de inserción, verdad? Como a nivel dos países europeos, como houve unhas comunidades autónomas do país, ainda que insuficiente e tal, só para chegar a unha renta fiscal que saque a xente a coña na liña da pobreza, na liña que separa a pobreza, só para facer iso xa temos que facer unha política antifraude espectacular. Entón, eu non penso, eu vou falar por min, non é que eu non quera
a renta básica. O que penso é que a implementación da renta básica requiere unhas condicións que están moi longe do que nós temos aquí. O que nós temos aquí é un sistema tributario que fai que os traballadores teñamos a tributar máis ou menos o mesmo nivel que os países do centro e do norte de Europa, en torno ao 80%, e que as grandes fortunas, as empresas do IBEX 35, están a tributar en niveis por debaixo do 4%. Só para conseguir revertir ese estado. Pero é que non estamos moi longe, entón eu non é que non estea de acordo, é que penso realmente que agora mesmo é moi difícil, pero que sí é máis fácil empezar por outras cousas, como son as rentas de integración, que garanticen que toda a xente teña, a xente que non ten recursos, que non ten traballo, que teña unha renta en torno aos 700 euros, que é a liña da pobreza, que non quer dicir que non é que sea un objetivo de máximo, pero eso, os economistas falan de que pode costar en torno a 12.000 euros anuais, parece que é unha cantidade asumible a partir desta loita contra o fraude, pero eu non penso que ninguén estea en contra, é máis ben unha evaluación da posibilidade. Pero insisto, vamos decidir entre todos. Hola, eu quería preguntar a opinión sobre a primeira parte do que falaches, sobre os consensos que había, ideas hexemónicas, naturalizadas, contrapostas a despois, no 2010, etc., que todo o mundo se deu conta de que eso era mentira. Eu, no ano 85, tiña 10 anos, e falo de oídas e de lidas, do que lin despois, pero teño a impresión de que, efectivamente, estaban extendidas esas ideas, pero que quizás fora verdade. Que, non sei, que cando existía Kohl, Palme, Brandt, toda esa xente, salvando diferencias entre eles, etc., que igual era verdade, que despois foi todo cara abaixo. E a impresión seguía sendo que certa, pero que igual se converteu en mentira, pero que en algún momento era verdade. Teño dúbidas deso, teño dúbidas. Penso en todo caso que hai un antes e un despois, un antes e un despois do euro, da creación da unificación monetaria, eso foi un cambio, pero ainda así a Unión Europea nunca tivo un funcionamento democrático. O Parlamento Europeo non ten prácticamente competencias, todas as competencias están reservadas aos ámbitos menos democráticos, en términos demográficos, dirixidos polos gobernos, que falan de un en un, verdad? Que non deixan a xentes, aos povos, poñerse de acordo entre sí. Entón, non estou moi de acordo porque a estrutura mesma da Unión Europea non camiña moito na dirección da construcción democrática da institucionalidade. Pero que, ademais disso, desde o punto de vista ideolóxico, construir eses consensos, e máis nun sitio como Galicia, foi un proceso moi doloroso. Porque foi un proceso que supuxo... eu tamén non me acordo personalmente, pero de líderes, non? Por un lado, supuxo, en Galicia, en outras partes do Estado tamén, España, supuxo a reconversión industrial, que foi un proceso durísimo, e por outra parte, supuxo a reconversión ou a reorganización do campo e da pesca, que foi outro proceso durísimo. Por lo tanto, eses ideoloxemas non se chegou espontaneamente, porque na altura houve moitísima xente na rúa dicindo que non queremos eso. Iso foi un traballo, verdad, de construcción ideolóxica de maioría que foi silenciando que todo eso tiña existido. Pero eu non penso que podamos decir que houve un tempo feliz en que as cousas foron algo máis parecido a eso. O mellor houve un tempo, verdad, en que en España empezou a construirse algunhas das bases do estado do bienestar, que isto é certo, non? E que se empezou a construir unha política fiscal diferente que non existía nos anos 70, que permitiu unha forma de facer as cousas. Pero non penso realmente que o diseño desa institucionalidade estivera diseñada para a xente, penso máis ben que sempre foi diseñada para os mercados, e por iso de que agora estamos así.
Hola, buenas noches. Yo quería hacer una pregunta porque voy a empezar por el final. Ayer leí que en Voz Populi hay una crítica de izquierda anticapitalista a programas descafeinados, ¿no? De estos dos últimos economistas, y dice que realmente que es eso, muy descafeinado, es decir, que hay dos posturas. Y voy a entrar en lo que pienso, la pregunta que te quiero hacer sobre Podemos. Pienso que Podemos tiene dos personalidades, una capitalista y otra anticapitalista. Dos grupos dentro de Podemos, que hasta ahora, que después hubo unas elecciones internas, que hubo 100.000 votos, que hubo un 80% que votaron a favor de un grupo que tenía un criterio, aparentemente, y otro grupo con un criterio totalmente opuesto. De origen, este segundo grupo, de origen trotskista, según dicen, yo no lo sé, con otro criterio, ¿no? Dos maneras se van a ver enfrentadas en el tratamiento del problema que tenemos en España, que es enorme. Muchos nos identificábamos con los breves. Sí. La pregunta es saber si no va a ser una esquizofrenia esto, de que cada vez que haya una respuesta, una forma de tratar el problema, va a haber opiniones encontradas. Lo estamos viendo. Eu non son de izquierda anticapitalista, entón non podo falar por izquierda anticapitalista, pero sí penso que insistir neste relato, e non estou a falar de ti, estou a falar dos medios que están facendo eso, insistir nesta historia é tratar de negar a grande maioría e o grande acordo que existe entre todos nós, e que é unha maioría enorme, cada día máis grande, cada día con máis respaldo social, e que tratan de etiquetarla, de convertirlas. Eu penso que sí, bueno, cada un ten a súa lectura. Eu penso que sí. É unha forma, ademais, que ten moito que ver coa vella política. Por que? Porque parte das etiquetas. Ti es isto está descafeinado, outro... Eu, por a propia forma de entender a realidade que teño, nunca quero discusións abstractas. Non me gusta nada o abstracto. Eu non quero nada abstracto. A mí se me diga que non me gusta o orador do Torres e o outro, vale, en que? Na proposta para o ICO, non se gusta na renta básica, e non se gusta... O que é que non se gusta? Entón, se falamos en concreto, podemos facer política, porque podemos poñernos de acordo, facer unha negociación. Podemos cambiar isto por isto, podemos... Pero se é unha cousa de etiqueta, de verdad, é que isto está... É que isto non é moi de esquerdas. É que sempre vai vir alguén que pode poñerse máis a esquerda. É que iso é moi difícil. Entón, eu ese relato, creo que é un relato interesado para negar a enorme maioría que se está construindo neste país alrededor de Podemos. E que ademais é un relato que ten uns vectores de confrontación que eu non recoñezo, que bueno, que entendo que están nos medios e que pode servir para vender periódicos e para tal, pero que eu non o vexo nin o recoñezo nin como parte de Podemos, nin como parte da origen de Podemos, e moito menos como parte do presente de Podemos. Ni noxe. Perdona, estamos todos de acuerdo en el diagnóstico, pero tratamientos hay muchos. Es decir, no es lo mismo una respuesta ahora de carácter socialdemócrata, que es la que puedes hacer en Europa, o una respuesta rupturista, porque hay que romper con esta estructura que tenemos en Europa. Y eso solo se hace saliendo del euro en este momento. Yo no veo una salida que vaya contra el Banco Central, que vaya contra la señora Merkel, que vaya contra una estructura globalizada muy fuerte, enorme. Entonces, en este momento, o damos una respuesta que tiene que ser internacionalista en muchos países, o no hay respuesta. No la hay. Entonces, eso no es una etiqueta. Es como vamos a responder. No, eso non é unha etiqueta, estou de acordo. Propoñer a saída do euro non é unha etiqueta. Eso é completamente concreto.
dentro. A mí esas negociaciones, esa discusión sí que hubo. Venga, vamos a discutir eso. No, vale, no, pero hay muchos economistas que están en esa posición. Hay una discusión interna dentro de Podemos en este momento enorme. El primer día. No se oye. Es que creo, a mí me sorprendió cuando vi ayer, porque esto no es una etiqueta, esto lo estamos viendo todos los días. De hecho, en Vigo, concretamente, este grupo antes no se llamaba Claro que Podemos, era absolutamente diferente. Y esta estructura está metida de lleno en toda España. Entonces, yo lo que quiero saber es cuál es la personalidad verdadera, porque en este momento se produce una esquizofrenia dentro de Podemos que no se sabe, ojalá se defina, cuál es la respuesta de verdad de Podemos en cuanto al tratamiento económico. A mí me gustaría conocerlo de verdad, que no nos hablen un día de una política y al día siguiente de otra. Porque para lo que tenemos, que es la socialdemocracia, que es lo que nos están hablando, ya tenemos al PSOE y otros grupos. Esa es mi pregunta y mi duda, y me parece que es básica, y no es una etiqueta. Bueno, para evitar entrar en debates, en cosas tal, estamos muchas personas, todos le queremos preguntar a Carolina, entonces vamos a intentar evitar no entrar en debates, ¿no? Preguntó, yo creo que Carolina ha respondido, no sé si quieres acotar algo más. O concreto, sair do euro. Hai moitos economistas que están a defender esa posición, moitos. Eu penso que o que nos fixemos agora foi presentar un borrador. Agora hai que debatir o borrador e facer un debate. Quen quere propoñer que a saída realmente é a saída do euro, o ten que empezar a decir agora. Quero decir que aquí non hai nada escrito, nin sobre o euro, nin sobre a renta básica, nin sobre nada, porque penso que todos nos sabemos que Podemos é eso, é un procedimento para debatir. Por tanto, falando do concreto, seguro que chegamos a acordo. Tiña outro problema, lo marchou, María está aí. Boas noites. Quería cambiar un pouco de tema, preguntar máis sobre a estrategia política e o discurso, xa que é a experta na materia. Bueno, dos eixos estratégicos, considero que Podemos a creación desa dicotomía no espacio político, ¿no?, entre povo e casta, que tan famosa e tan exitosa é. A miña impresión é que esa dicotomía está creando certas dificultades para falar de suxeitos políticos diferenciados, como pode ser o caso das mulleres, porque ese povo é, digamos, falto de matices ou de diferencias. E a miña pregunta é se hai, digamos, unha visión estratégica respecto de iso, se se teñen en conta as limitacións que pode provocar o feito de dicotomizar desa maneira. E en segundo lugar, se se vai traballar solamente en materia dos consensos transversais existentes, dos que falabas antes, ou se se vai intentar ser transformador e xerar outros consensos que, digamos, rompan esa dicotomía e vayan máis alá. Me ha tocado casi por estar sintiendo lo que decía. Yo creo que todos los que nos hemos enrolado en esta aventura ilusionante de construir Podemos, estamos total y absolutamente convencidos de que hay que partir de lo que nos une, son esos procesos sociales de los que hablaba Carolina, ¿no? Vivienda, salud, sanidad, derechos humanos y obviamente anticorrupción, pero que obviamente hay que avanzar también en la lógica de la transformación, ¿no? Y lo que estamos diciendo es que la lógica de la transformación, de la generación de nuevos consensos sociales, no es una lógica que parta del hecho de escribir en un papel lo que va a hacer Podemos mañana y que eso se convierta en ley, ¿no? Que eso sea la receta mágica, como hacían los partidos de la caja, ¿no? Que escriben un documento, lo llaman programa electoral, luego lo incumplen y no pasa absolutamente nada. Nosotros no creemos realmente que la acción política es transformadora, que por lo tanto en el día a día, en la construcción del consenso social, podemos ir avanzando. Y creemos que se avanza mucho más si tenemos el poder institucional, eso también lo creemos. Por lo tanto, nuestra dualidad no está entre izquierda anticapitalista y otras cosas.
que nuestra realidad está entre gente que nos movemos con un pie en la calle, un pie en la construcción de consensos sociales, en la recuperación de la soberanía y la recuperación de la defensa de los servicios públicos, y otro pie en la convicción profunda de que si no alcanzamos las instituciones, esa política que es autónoma, como bien nos ha contado Carolina, no va a permitirnos que se exprese ese consenso social, los que ya están construidos y los nuevos que estamos construyendo, en una forma que sea realmente transformadora. En ese sentido, completamente de acuerdo. O sea, hay muchas cuestiones que tienen que estar en nuestro programa, pero con la humildad de reconocer el hecho de que muchas de ellas no son todavía consensos sociales, sino que son consensos en construcción. Y que por lo tanto tenemos que asumir también que cuando se le pregunta a la sociedad española, o a la sociedad gallega, o a la sociedad de Vigo, sobre algunas cuestiones sobre las que no se han alcanzado consenso, a lo mejor tenemos que reconocer que no estamos preparados para dar determinado tipo de pasos y que lo que hay que hacer es seguir trabajando en la línea de que el conjunto de la sociedad se prepare para dar ese tipo de pasos, ¿no? Yo creo que ese tipo de cuestiones no son renunciar a un programa, es entender que los programas se construyen andando, no se construyen por teléfono, simplemente eso. Tengo anotados 5 turnos de preguntas. Si os parece bien a vosotros sobre todos, hacemos como habéis dicho bien al principio. Hacemos una ronda, tomamos las 5 preguntas, ponemos alguna otra voluntad y las contestamos. Entonces, tengo anotado, en las preguntas os ruego intentar ser breves y concretos para que ellos puedan responder. Yo no le voy a hacer una pregunta a Carolina, descansa. Le voy a contestar al amigo. La construcción europea fue un proyecto socialdemócrata, vamos, es el sueño de todos los socialistas del mundo y por desgracia en los años 80 se fracturó, a lo mejor cuando naciste tú, pero nació con Henry Smith, no con Will Smith y... y por desgracia los neoliberales lo jodieron. Yo no, vamos, hablando por mí, no por Podemos, creo que salirse de Europa es volver a la puta prehistoria y creo que lo que tenemos es que hacer una Europa fuerte de ciudadanos libres e intelectuales, o sea, inteligentes. Con respecto a lo de la... No, estoy contestando. Con respecto a la renta básica, lo que tenemos que hacer es la respuesta. El 15M ya pasó hace mucho. Ya pasaron años y tenemos que dar respuestas, no hacer preguntas. Dame una respuesta a la renta básica. Hola chicos. Pregunta para los dos. Una primero a Carolina y otra a Sergio. Estamos aquí presentes también pues, de otros círculos, tanto de Pontevedra como de Tomiño. Entonces, la pregunta nos la hacía el otro día pues, un ciudadano en Pontevedra. Me gustaría que comentásemos el término Galicia para Podemos. Y, por extensión, a Sergio, si el hecho de tener un documento marco maravilloso que tenemos ahí colgado en PDF nos va a permitir tener atención a las sensibilidades y peculiaridades de las comunidades autónomas consideradas históricas por ley, a la hora de plantearnos los consejos ciudadanos. Gracias. Primeramente, darle las gracias a Carolina Descansa por la charla que nos ha dado aquí en este auditorio, en este sitio. Y después preguntarle, no para mí, yo soy Podemos y yo estoy de acuerdo con todo lo que se hace, estoy de acuerdo con Pablo Iglesias, pero hay mucha gente que no sabe todavía lo que es ir a las municipales y quisiera que tú nos pudieras, o le pudieras aclarar a la gente porque no vamos a las municipales. Hace unos años le dieron el Premio Nobel de la Paz a Barack Obama y al año siguiente se lo dieron a la Unión Europea. Y así nos va.
y ahora recientemente se lo han dado a una persona de la India y a una niña que lo único que hizo, que fue un gran paso para ella, fue negarse a que le dieran, a que le dijeran que no. O sea, algo está cambiando y hay que caminar hacia allí. Entonces, es una reflexión más que una pregunta. En vez de caminar hacia políticas como las de la Unión Europea y las de Estados Unidos, deberíamos caminar, creo, hacia políticas que defiendan, que busquen la dignidad humana, los derechos humanos, que busquen las ideas que defienden Desmond Tutu, que defendía Nelson Mandela, que defienden un concepto africano no sé qué es Ubuntu y que significa humanidad para todos. Hola. Entonces, una tontería. Yo tengo clarísimo que los órganos municipales, aunque estamos limitados aquí, es justamente para hacer una estructura sólida interna. Nos estamos creando todavía un partido en cada ciudad, en cada pueblo, todavía hay mucho, y ahora es los de ordenador. Pero hay una cosa que me hizo gracia y me interesa, en mi caso, no sé si firmar, que se quiere promover una recogida de firmas para conseguir que se adelanten las elecciones generales. Yo por mí lo hace mañana ya. Que se adelanten las generales de noviembre. Porque hay gente muchísima que dice, no, ya hay mañana, porque era para una nota de color, pero ya lo veo antes. Hola. Bueno, ya sabemos que las grandes cuestiones de Podemos las va a decidir la gente, pero yo quería saber qué opina la dirección de Podemos y cómo va a afrontar el pico del petróleo y el peak everything, que es el pico de todos los combustibles fósiles sobre los que se asenta nuestra economía y que nos va a obligar a decrecer. Pero nos guste o no nos guste, la economía va a tener que decrecer y esto implica el fin del capitalismo. Entonces, esto no es dentro de 200 años, esto va a pasar en las próximas décadas. Entonces, ¿cómo afronta la dirección de Podemos este problema? Que a mí me parece el más grave que por encima de cualquier otra cosa. Vale, buenas tardes, Carolina. Yo voy a empezar un poco por atrás. Eu lembro-me cando en el 68 fume para Suiza a traballar porque non tenían pan para os meus fillos. Despois de 30 anos en Suiza, retorné e vi que aquí ainda estábamos peor. E yo que te pregunto, si llegamos al poder, económicamente crees tú que vamos a recuperar o tiempo perdido o verdaderamente hay una generación perdida que ya no podrá hacer nada? Bueno, yo puedo responder al menos un par de cuestiones de lo más organizativo. De todas maneras, claro, si eso después tú las completas. Respecto al tema del papel o la autonomía de las comunidades históricas, ¿no? En términos de autoorganización. No solo las comunidades históricas, sino todas las comunidades autónomas tienen derecho a autoorganizarse en Podemos. ¿Qué significa esto? Significa que un proceso similar al que estáis viviendo ahora con las municipales, ¿no? con la organización interna de las municipales, se va a vivir a partir del 7 de enero y hasta el 14 de febrero con las autonomías. En ese proceso, nuevamente, se podrán poner encima de la mesa documentos políticos organizativos por parte de equipos de personas que entiendan que tienen un proyecto que quieren ofrecer a los inscritos de Podemos, y serán los inscritos de Podemos los que decidirán entre los distintos proyectos políticos organizativos distintos y alternativos, ¿no? Creo que es importante que veáis en eso, o sea, son los círculos, la gente que os encontráis, la gente que os veis cara a cara, sois como los, siempre digo un poco la misma metáfora, como los cocineros de un restaurante vegetariano,
en el que se deciden poner encima de la mesa distintos platos, ¿no? Entre esos distintos platos, los comensales, que son los inscritos y las inscritas de Podemos, luego eligen. Pero esa es parte de la riqueza de Podemos, que se permite, y de hecho se auspicia, el debate democrático en el seno de la organización, que tiene una fase fundamental, que es esa fase fundamental y que constituye ese debate interno al interior de los círculos, que realmente es ese debate el que produce los documentos, los proyectos, las candidaturas que finalmente se ponen encima de la mesa, pero luego son los inscritos los que toman la decisión final sobre hacia dónde quieren que vaya Podemos, qué platos se toman en cada ocasión, siempre en un restaurante vegetariano, para que nos entendamos, ¿no? que en eso consisten los avales, ¿no? a un tipo de documento u otro. Las comunidades históricas y las que no son históricas también tendrán derecho a plantear su proyecto político y organizativo en Podemos. En todos los sentidos, o sea, en todos los sentidos incluye los niveles de organización intermedios. En el caso de Cataluña se habla de veguerías, en el caso de Euskadi hay una importancia especial por parte con el tema de las diputaciones, en el caso de las comunidades insulares, los cabildos insulares también tienen un papel especial que jugar, y supongo que acá en Galicia, también por su especial demografía, habrá cuestiones que requieran un modelo organizativo determinado. Y sobre la otra cuestión, que creo que tenía alguna cosa por ahí pendiente, es con el tema de las municipales. Creo que hemos sido muy claros, y yo he sido muy claro cuando me han preguntado los medios también sobre esta cuestión. A las municipales Podemos sí va a ir, lo que no va a estar son las siglas de Podemos en las municipales, que son cuestiones radicalmente diferentes. Entendíamos, y así entendió el conjunto de los inscritos que votó ese documento político, que no era el momento de hacer un fetichismo de la marca, de utilizar nuestra marca para que los que ya estamos en Podemos pudiéramos conseguir un buen resultado electoral, sino que era el momento de volver a abrirnos a la ciudadanía. Entendíamos que que en el espíritu de Podemos todavía queda mucha gente fuera, que somos muchos los que ya estamos dentro, pero todavía queda mucha más gente fuera, y que es esa gente a la que hay que enfocar. Es la gente a la que hay que invocar. El momento, uno de los momentos nuevamente constituyentes para invocar a esa gente era precisamente el momento de la constitución de candidatura de unidad popular en los procesos municipales. ¿Puedo decir un poco de comentario? No, si fixese de por bueno, ahora voy a por mal. Eu penso que unha das cousas máis importantes que nos fixemos en Podemos foi conectadas entre sí. A primeira é que nesta organización non hai delegados. E iso é unha cousa inédita na historia do noso país, prácticamente inédita na historia das organizacións políticas que teñen aspiración a gobernar. O feito de non ter delegados significa que todos nós, cada un de nós, ten dereito a opinar, a propoñer, a discutir e a votar, e todos iguais. Eso tamén significa que os dereitos dos territorios non están por riba dos dereitos das persoas. Eso quere decir que somente esas asambleas de Podemos son as que teñen o dereito de decidir de maneira soberana e ás veces non presencial, ás veces de maneira telemática, cales son as decisións que quere adoptar. Eso é, eu penso que eso é unha cuestión irrenunciable do proxecto. É unha cuestión que ten que estar por riba do marco constitucional, do marco da estrutura administrativa do Estado e por riba de todo o demás. Porque é a base mesma da democracia. E cada vez que alguén ten agregado a referencia aos delegados ou os dereitos dos territorios vinculados ás instancias administrativas, históricamente hai trampa. Penso yo así, non quero decir que teña que ser sempre así, pero penso que unha das grandezas de Podemos é que non hai delegados, é que non hai dereitos máis grandes que os dereitos da Asamblea de Podemos, que somos todos nós reunidos ou presencialmente ou virtualmente para propoñer, para debatir e para decidir. E sobre o tema das municipales, non? Decía Sergio, bueno, que non vamos... Nós non vamos a municipales. Sí, non
non vamos. Nós non vamos aos municipales. Non vamos, vale? Non vamos. Podemos non vai aos municipales. Logo a xente de Podemos vai o que lle dá a gana. Non? Dentro do marco de que a xente fai o que lle dá a gana, nos dixemos, bueno, se todo o mundo fai o que lle dá a gana, vamos a opinar, non? Vamos a decir, bueno, pois a nós nos parece que se hai xente que quere ir, que é normal, pois estes serían uns criterios razonables para ir. Pero Podemos non vai aos municipales. A xente de Podemos fai o que lle dá a gana. Vale? E nós temos un criterio sobre eso, pero está aí. E por que non vamos aos municipales? Por dúas razóns. Primeiro, porque xa cando Podemos tivo que plantexarse a idea de ir a unhas municipales, que foi unha cousa que pasou despois do verano, ou en torno ao verano, xa había moitas iniciativas municipalistas en moitas cidades do país construindo con xente que viña das mareas, con xente que viña das masas da dignidade, con xente que viña do mesmo sitio onde vemos nos, con xente que xa se estaba a organizar, construindo esas plataformas. E nos pensamos, que ten sentido que nos vayamos a competir electoralmente con esta xente, isto non ten nin pés nin cabeza. Onde este esta xente non temos que competir, temos que ajudar. Por tanto, hai unha primeira consideración para as cousas que xa existían ou que xa se estaban a formar, que é unha consideración que non é menor, é unha consideración importante. E logo hai outra consideración. Estamos a 10 de decembro e ainda estamos traballando para a constitución da organización municipal. Non realmente estamos en condicións de garantir en 8.177 ou 117, non sei cantos son, concellos que hai no país. Estamos en condicións de garantir o control democrático de todos eles, que non hai corruptos, que non hai paracaidistas, que non hai trepas, que non hai... Sinceramente non. Suicida non, xa fixeron moitos... Hai xente que... Hai partidos que teñen tomadas a mesma decisión, con a mesma estructura que teñamos nós, porque o único objetivo era ocupar os postos. Se ti o único objetivo que tes é ocupar os postos, dis, veña, vamos para as municipales, para as diputacións, para os concellos, para todo. Pero nós non estamos aquí para ocupar os postos. Nós estamos aquí para cambiar as cousas de verdade. Para cambiar as cousas de verdade. Que é ainda unha cousa máis grande que gobernar. Cambiar as cousas de verdade. Para cambiar as cousas de verdade, ainda temos que traballar. E por eso tomouse a decisión de que, bueno, vamos ser prudentes, vamos a apoiar a xente que xa está organizada, vamos a aportar, que a xente que quera aportar aporte o millor que ten, teñamos certos criterios para, poñamos en circulación unha opinión sobre o que nós creemos que poden ser criterios para participar ou non neses procesos de unidade popular, axudemos a todos os que son compañeiros de viaxe, e vamos facer un esforzo para chegar a Xerais que do mesmo un pouco, bueno, é o mesmo, non? Pero de fixo non. Sobre o tema do decrecemento, non? Que é un tema importantísimo. É un tema importantísimo porque efectivamente son temas que plantean jaque ao sistema. É como o tema das mulleres, verdad? Son temas que fan jaque ao sistema. Como isto, o sea, se isto se revira, verdad? Se se revira o tema das mulleres, se revira o tema da hipótesis do crecemento e da sostenibilidade medioambiental do modelo, a cousa non dá. Morreu. É outro dos temas que están os economistas, que é un grande enfrentamento entre economistas, dun lado de outro, e de comprensión do marco, non? Os economistas que eu coñezo de Podemos penso que están en posicións moi afíns a reflexión do decrecemento, máis que nada porque é obvio que son razóns incontestables. A cousa é como se articula eso no corto prazo, non?
porque no medio plazo penso que hai grandes acordos, no corto plazo xa a cousa, non? Pero, bueno, é outro dos temas que temos que empezar a discutir, non? Con este borrador económico, con este borrador de programa, que temos que empezar a facer propostas e ver como se afronta, non? Non teño resposta para eso. Penso que é un debate que se ten que abrir. Resposta como tal non teño. E logo sobre os dereitos humanos, bueno, eu penso que realmente sería algo que toda a xente de Podemos ten en común. Unha das transversalidades da proposta é precisamente que o que estamos a decir é tan elemental como a defensa dos dereitos humanos. Ese é un consenso moi grande que non precisa máis explicación, que non estamos aquí para defender eso, ni siquiera temos que ponernos de acordo en máis cousas. Con eso xa penso que paga a pena, e xa penso que eso ten potencia suficiente para construir a maioría social que non temos que olvidar, que temos que construir unha maioría social enorme, que para o que nós queremos facer, que é facer cumplir os dereitos humanos, non fai falta unha maioría en España de 7 millóns ou de 8 millóns. Nós necesitamos 12 millóns de persoas mínimo. Mínimo. Porque o objetivo, insisto, non é gobernar. O objetivo é cambiar as cousas de verdade. Que é ainda máis difícil que gañar e gobernar. Eso non se fai cunha maioría de 8 millóns e logo uns que viñan prestados de outro sitio e non sei que. Eso non se vai facer así. Para eso temos que ter unha maioría enorme, porque a confrontación vai ser enorme. O descrédito, as amenazas, os insultos, as campañas de difamación, as mentiras, todo o que vai vir. Todos estes de aquí que son uns valientes, estes que están aquí sentados, o que lles esperan. E os que estades aí tamén, aquí van darlle para todo o mundo, pero vamos, que os que van para... os que se presentan na lista ainda van cobrar. Os dereitos humanos, básicos. Cando dixeses esa palabra, a Desmond Tutu, Ubuntu. Eu acordei que tiña un amigo. Me faltou unha cosa para acabar de enlazar, me acordé despois, e a Vicens Navarro, por eso confío en la palabra de Vicens Navarro, no cabe duda que le diga, porque hace muchos años leí en el periódico, en el Faro, que daba una charla en el antiguo rectorado de la Universidad de Vigo, o sea, abajo en el Arenal, y allí le escuché una frase que se me ha quedado grabada aquí en la mente, que es: la utopía es el horizonte hacia el que debemos navegar. Digo, chapó. Si Vicens Navarro forma parte de un proyecto económico y tal, me voy a leer porque seguro que es interesante. Habrá cosas que estaré de acuerdo, otras muchos otros que no, pero seguro que hay cosas muy interesantes. Chapó, por haber elegido a Vicens Navarro. Vamos a traballar nesa dirección. Eu penso que nos estamos todos de acordo. E por último, por rematar, non usar tanto tempo para contestar, non hai xeración perdida. Os que están perdidos son eles. Están perdidos. Van quedar perdidos, porque ainda que moita xente, verdad, que agora van vivir situacións moi difíciles, e calquera que veña aquí a prometer que non, nos chegamos en 2 anos, vai quedar o país niquelado. Eso é todo mentira. Calquera que diga que de aquí se vai arreglar todas as cousas nun ano, 2 ou 3, é mentira. Mentira. A situación é gravísima, como sabe todo o mundo. A situación é gravísima. Non sabemos cantas xeracións van na xeración perdida. Aquí xa van unhas cantas de xeracións perdidas, pero agora mesmo os que están máis perdidos son eles. Os que están máis perdidos son eles, xa se les ve. Porque aquí o que hai agora un montón de xente de pé dicindo: os que ides marchar sodes vos. Eu penso que ás veces, aínda que cambiar as condicións materiais non é tan fácil, cambiar as condicións de dignidade, o mellor agora mesmo máis accesible. E se a xente se empodera e a xente lles di: os que ides ser fora sodes vos, é unha lección de dignidade que bueno, que tamén alimenta a alma, non? Eu tamén penso que é importante.
Bueno, se vos parece, vamos a dar por rematado o acto, porque eu penso que foi moi bo. En estas cousas sempre é mellor quedarse con ganas para o próximo. Nada, gracias a todas as personas que, como ben dixo Carolina cando comenzou a charla, non só de traballar o oso, senón que levan todo o ano traballando en Podemos, elaborando todos os actos, que a maioría están aquí, por las grazas, ¿no? Dar las gracias a Lilo por habernos deixado o local para o acto. Gracias tamén a todos os locales da zona que cando sabían que o acto era de Podemos corríanse locos para traer sillas o que necesitáramos o que quisiera falta. Muchas gracias.